tal, señoras e señores? Son as 6:25 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos aquí no Voltas co Prato. E como estamos a venres, imos ter un programa un pouquiño especial. Por qué? Porque o domingo é o día do pai, pero non o podemos decir moi alto. Xa sabedes que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa e tedesnos que seguir en @voltascoprato. Aí están penduradas todas as que nos enviades e as que intentamos cociñar aquí. Con quen? Con Xulio e con Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Ai, a paternidade. Sí. Que bonita, Xa verás ti de paternidade. Eu nada, pero ti sabes, non? Sí, sí, sí. E a maternidade, que tal? Moi bonita. Dixéchelo cunha cara un pouco de... No, para min o mellor. Sí, Si foi un gran descubrimento. Un gran descubrimento. De verdade que sí. Por agora, Non era unha cousa que tiñas aí aparcada, senón que ben. Ben. Sí. Sí. Moito mellor do que pensaba. Bueno, pois digo eu que é un día un pouquiño especial para todos, porque o domingo é o día do pai, e hoxe vamos mandar, bueno, unha cousiña a Xulio, a ver que lle parece o que nos trae Noela de Silleda. Hola, chámame Noela e son de Silleda. E son filla de Xulio. O caso é que meu pai non me deixa comer doces industriais e a mí encántame. Poderíades facer un bolo coma eses caseiro? Eu quero a receita. Unha pista. A min encantan os donuts. Aí o deixo. Chao. Ai, que rico! Un aplauso para Noela, a filla de Xulio, que está connosco no Voltas co Prato. Ai. Papá, que? Pois aquí, Estás peor que un tomate, Sí. É que fai moito calor xa aquí. Sí. O que pasa é que hoxe Xulio creo que está un pouquinho nervioso, claro, porque o padal da tua filla hoxe vai ser outro nivel, No, sendo na peirada, non hai fallo. Xa, pero ten que ser unha larpeirada túa que lle guste. Sí, bueno, eso é máis complicado. Claro, aí vai estar o... A peirada é miña, boa, non Sí. vai moito da man. Bueno, eu creo que hoxe imos poder facer a versión caseira dun destes bolos que temos aquí, que son todos maravillosos, que a todos nos encanta, sempre con moderación, hai que dicirlo, porque non podemos abusar do azúcar en demasía, nin das graxas, pero hoxe vamos facer algo maravilloso, riquísimo. Non sei que teñen preparados nos cociñeiros, Estefanía. Pois sí, vamos a facer a versión máis sana destes doces. Xa máis natural, Máis digamos, natural. non? Menos industrial, máis natural. Efectivamente, porque si vamos a pecar ben. Vale, perfecto. A min gusta me pecar mal tamén, pero... Pecar en xeral. Pecar en Pecar xeral, en xeral. sí. Pero bueno, con estos podríamos pecar un pouco máis. Máis. Sí. Dous en vez de un. Efectivamente. Perfecto. Ou tres. Ou tres en vez de un. Vale, vemos que temos por aquí de todo. Donut, chocolate, o sea, bolos de chocolate recheo, estas barras de nata rosas que nos encantan, que están riquísimos. De feito, vou facer algo parecido a eso. Vou facer unhos gatos fusia deses. Vale, en vez de utilizar o nome comercial, te faz un gato Sí, fusia. porque non se vai parecer moito o resultado, me parece. Pero o sabor... O sabor vou intentar que sí. Sí. Aquí hai que pechar os ollos e disfrutar. Vale, vas a decir así a Noel. Non o mires. Sí. Ti non o mires. No. Vale. Ela que o mire. Sí. Sí. A Estefanía que vai facer? Pois eu vou facer uns caracóis de chocolate. Que ricos. Están riquísimos, como estes que Como temos estes. aquí, non? Sí. Isto está riquísimo, Isto é para derreterse de prazer, Védelo aí na casa, Mirad isto. Con isto ides morrer de gusto. Bueno, pois imos cociñar doces non industriais, doces caseiros. Hoxe, no Voltas co Prato, quedamos con Estefanía Colmeiro. Veña, vamos alá. Contame, Estefanía, como comezas ti. Pois vamos a empezar co bizcoito. Vale. Neste caso, para este doce, un bizcoito moi sinxelo. É tipo brazo de xitano. Vale, sí, bueno, eso é É unha 12 plancha. postres sobremesa típica en moitísimas casas, non? Moi habitual, sí. Sí. Os días de festa, incluso, que se facía moito. Entón vamos a empezar primeiro a facer o que é o bizcoito plancha. Vale. E para eso, bueno, separamos o que son as xemas das claras. Vale. E un bizcoito que leva ovo, Ajá. fariña e azucre. Vamos, estás Entón- descubrindo a dinamita, A verdad. A ver. Ovo, azucre, e que máis? E fariña. Bueno. Vouche dar as cantidades. Vale, si me das as para este cantidades xa. bizcoito vou usar 5 ovos, Vale. 125 gramos de azucre e 125 gramos de fariña. A mesma cantidade de azúcar que de fariña, non? Sería. Vale. Vexo que estás atento, Sí, e 5 ovos.
Iso que estás atento. Moi ben. Teño bastante claro. O teu importante vai ser un pouco tamén, a parte do biscoito, o recheo, non? Que vai ser como de nata, entendo? De nata mesturamos no recheo, vamos a mesturar nata con leite condensada e aroma de vainilla. Bueno, eso é dozura pura e dura, eh? Efectivamente. Que rico. Que é o que lle vai dar así un toque especial. Aroma de vainilla e leite condensada. Moi atentos e atentas na casa porque promete. Que precisas? Para o bizcoito, no, é para que estés atento. Non é para que te apartes. Vale. Como dispersas. Sí. É para que centres. Un pouco disperso, sí. Vale, por aquí... Ui. Sí, é mellor que disperses. Sí, é mellor que me disperse porque me vas a encher de restos de ovo. Tranquilo, xa lle baixo as revolucións. Vale, sí. Bueno, para o bizcoito batemos o que son as xemas co azúcar hasta que queden en blanquilla, é dicir, que vayan adquirir unha cor así máis blanquiño. E despois, por outro lado, vamos a bater o que son as claras co outra metade de azúcar. Vale, entón deixote aquí batendo e marcho con Xulio, vale? Efectivamente. Veña, vamos alá, que hoxe creo que vou disfrutar con Xulio. Non sei por qué, dame a impresión, teño a idea de que vou pasar moi ben. Ah, que sí, papá. Pues me parece que sí. Sí. Me parece que sí, bebé. Por certo, a xente da casa que nos chame 664 483 419, o teléfono da Voltas co Prato, e contádenos con que pecades vos, porque sempre pecamos un pouquiño, non, Xulio? Sí. E nós tamén queremos saber con que peca a xente da casa. Así que chamádenos 664 483 419 e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 doutra. Aí está. Bueno, vale, pues mira, contame. Eu primeiro me tiño un varillazo ás claras. Un varillazo. Sí, un varillazo. Me teño un varillazo. Un varillazo. Vale. As claras e despois outro as yemas por separado. Non me fai falta que monte de todo porque eu vou utilizar lévedo, vale? Vale. Ela non. Ela non. Vale. Porque os roliños non levan lévedo. Os gatos fucsias levan. Os gatos fucsias sí, non? Sí. Vale. Vale, mira, entón. Gatos fucsias. Botelle tamén un pouquiño de aceite de xirasol e agora leva un pouquiño de leite. Ajá. Un pouquiño e o son foi de que enterrou el leite. Un pouquiño de leite. Vale. Eso que é? Unha fariña con mailo lévedo. Con lévedo, bueno, con lévedo químico. Viches como controlo? Porque despois sí, a verdade é que é unha pasada. É que... Mira, agora mesturámoslo ben. Por favor. Oi, seguramente haxe xente na casa que diga xa, Xulio, pero é que a ver, o das cantidades para facer isto vai estar complicado. Non se preocupar. É moi fácil. É moi fácil, ademais vai estar pendurado. Vouche decir eu ahora mismo. Vale, dimas. A estes. Vale, ben. Trouxe unha chuleta, claro, xe como viña a filla, tiña medo de... Non estou para memorizar, cañota. Tiña medo de pasalo mal. Vale, en calquera caso, señores e señores da casa, vai quedar pendurado no noso TikTok, Instagram e Facebook, así que ides ter ali todo pendurado. Vamos alá. Pedimo que leva, a ver. 65 gramos de azúcar. Eso é. Separadas a metades e... Xa está, xa montei mitad de ca clara, mitad ca xema. Ralladura de limón, 2 ovos, un cuarto dunha cullerada de sal, 20 mililitros de leite, 10 mililitros de aceite de xirasol, 5 mililitros que ven sendo máis ou menos unha cullerada de zume de limón, aí o vai, media cullerada de extracto de vainilla, aquí está, por aí. Vale, media cullerada de extracto de vainilla, 55, non 56 ni 54, 55 gramos de fariña de trigo. Eso é. Vale, e un cuarto de cullerada de lévedo, que eso xa lle botas. Eso é o que xa temos aquí. Entón, xa temos a masa do biscoito, entón agora o que vamos a facer é metelos nestes moldes que teño aquí, que son os moldes de silicona. Fixadevos os moldes que bonitos son, molan un montón. Sí. Xa teñen forma de pasteliño, claro. Claro, son un poquinho máis cativos que os que temos aí industriais, pero tamén senón non vai a ser que se confundan. Claro, que non parezan... Van che quedar tan iguais que van parecer os industriais, verdad? Mira, estos son moi baratos estes moldes. Pues eso que facías ti. No. Vamos lle botando. Máis ou menos hasta a mitad, porque, claro, lógicamente sube. Sí. Claro, eso, tede en conta na casa que despois estes biscoitos van ir subindo, así que enchede só a mitade do molde, non? Eso é. Máis ou menos. Eso é, para que non se nos desborde. Vamos a facer media dúcia, vale? Vale, agora que estás aí entretido traballando, creo que chegou o momento de chamar a convidada de hoxe. Así que, señoras e señores, pido un fortísimo aplauso para a filla de Xulio Mato. Que veña, por favor, Noela de Silleda, un aplauso para ela. Hola, Noela, que tal, como estás? Bien. Sí, estás nerviosa ou non? Algo, sí. Eu creo que máis nervioso está teu pai. Algo, non? Algo nervioso, sí. Oiches, el na casa
métese tanto con vos como se mete aquí conmigo ou non? Sí, o sea, davos caña. No. No. No, bueno, no. Hoxe vai ser ao revés, hoxe vas a ter que dar ti caña a él. Sí. Que che parece? Hoxe tes barra libre para facer o que queiras. Vamos ver, veña, arrímate aí a él. Veña, Barra contalle. libre tampouco, despois imos para casa, Oiche. Veña, Mira, contalle. aquí estou facendo, vou facer un biscoito que vai ser rosa por fora, inda que o seu color favorito sea o azul. Ah, vale. Pero vai rosa, Pero non podías rosa por... facer azul? Pois non, porque non tiña colorante azul. Bueno, a que podía facer azul? Bueno, vai ir un biscoito que vai recheo dunha cremiña de queixo e azucre, e nata, e despois vai levar chocolate rosa por riba. Escoita, son os que che gustan a ti. Sí. Sí? Sí. Ou preferías outra cousa? Dache igual? Sí. É que ao mellor se prefires outra cousa e queres facer que perda teu pai, a mí non me importa, Si De ten feito, que a él perder gustalle teu pai, moito, que perda, non pasa nada. Vale. O que máis me gusta. O que máis te guste, vale, o que máis te guste. No, ela se dixo que iba a ser xusta, Vale. verdad? Vale. Pois non, hai que abrir o Temos que ir ao forno. Ábrelo. Veña, abre o forno aí, Veña, non é? ábrelo aí. Así, cara aquí, ponte cara aquí. Mira, Aí, perfecto. entre Non lle meta la 160. mão ao forno que vas queimar a mão. Entre 160 e 170 graus hasta que suba, e vai ser aproximadamente uns 20 minutos. Como son pequenos, 15-20 minutos van a estar xa feitos. Vale, 160, 170. 160-170, uns 20 minutos. Vale, e agora cal é o seguinte paso? O seguinte paso vou empezar a facer o meu recheo. Perfecto, vai comezar co recheo, así que nós marchamos, Noela máis eu, Vero de Estefanía, vale? Veña, pasa por aí, pégate a Estefanía, ponte aquí con Estefanía. Hola, que tal? Ben. Mira, Espera, ti que tal te levas cos cativos e cas cativas, ben? eso terán que decir eles. Ah, vale, A vale. min gustar gustan. Sí, vale. Ahora eles terán que decir si es calgo ben ou non. Bueno, ben, moi a ver, eu teño esta plaquiña con este papel de forno vegetal para que o bizcoito non se pegue. Xa temos aquí o que é a mestura do bizcoito. Queda así como, non líquido de todo, non? Queda como... A ver que vas dicir. Que non queda líquido de todo. Arreo, non se pode, tampouco se pode dicir nada deste programa. Pero te cantos bizcoitos biches na túa vida? Non, tan pronto digo algo xa, A ver pomba. cantos fixo. A ver cantos fixo. Cantos biscoitos fixen? Pois, ningún. Bueno. Vale, ningún. Vale. Bueno, canto humus fixeches? Pois sí, a textura deste bizcoito, Vale. Cañotas, xa ves como é. Claro, non é líquido, É unha porque despois- textura... Claro. A ver. Sigue. É unha textura que... A textura do bizcoito plancha pois é unha textura lixeira porque despois o bizcoito vámonos enrolar. Vámolo a fornear agora. Tesme que abrir o forno e controlar o tempiño. Vale, entón isto despois o que vas facer é enrolalo. Efectivamente. Por cando veña, salga do Noela, forno, abre aí. isto van a Tentino ser con agora queimarte, mesmo Tentino con queimarte. Aí está. a 180 grados, Vale. 12 minutiños. 12 minutos. Ven por aquí, Noela. 12 minutiños. A cantos graus? A 180. A 180 graus. E importante, cando salga do forno ter un pano húmedo para xa enrolalo inmediatamente. Vale, Para que perfecto. non se rompa. Vale, Noela, agora ven un dos momentos importantes do programa. Eu vouche preguntar e ti tesme que responder con sinceridade, vale? Ti, polo que viches hasta ahora, vente para aquí conmigo, polo que viches hasta ahora, cal dos dous crees que che vai gustar máis? O de papá ou Non de sei, Estefanía? porque gustame moito os dous bolos. Os dous? Que non hai ningún que así de primeiras digas ti, os gatos fucsias ou que? Ou os caracóis bañados? Non sei. Dache igual? Hai que probalos primeiro, Hai que verdad? probalos. Bueno, pois mira, entón vou facer unha cousa. Voute mandar ali á zona de sofridores, sentaste naquela cadeira e despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Noela que está connosco hoxe no Voltas co Prato. Noela. Hace tiempo que no siento nada al hacerlo contigo. Conmigo? Sí, é así. É así a canción. Mira, queixo Vale. crema. Queixo crema. Batido simplemente con azúcar glass. Eso, a cantidad de azúcar glass, o que máis, se nos gusta máis doce ou menos. Vale. Eu, como a cobertura de chocolate branco, non lle botei demasiado, vale? E agora, un pouquiño de nata para montar. Ajá. Non Vale, moitísimo. isto entendo que vai ir por dentro, vai ser o Claro, é recheo, o non? recheo. O recheo normalmente vai por dentro, Vale. cañotas. Bueno, estou che preguntando, Xulio, para que a xente da casa saiba como se fai iso. Sí, porque mira, o chocolate hai que atemperalo no último momento para bañalo. Por qué? Porque se nos enfría, andamos con cambios de temperatura, entón podemos liar, podenos encallar, podenos cuartear, podenos pasar un montón de cosas. Entón, eu recomendo no último momento, este está derretendo con agua quente Claro. moi morno, Claro, o sea, moi vamos a ver. despaciño. Isto que temos aquí, que vedes, é o chocolate El blanco. chocolate branco, E xa ten- con un colorante vermello, Sí. para que ir conseguindo, ves como se vai O conseguindo algún rosa. resultado rosa. Ah, isto ainda non supe.
Sí, claro, Se vas moi ao barato, supermercado, sí, quero colles colorante para facer claro. gatos fusias. Claro, ou pitufos, hai no azul tamén. Tamén? Claro. Buah, Ou como molaría. follas, que hai no verde É tamén. unha pena que non Ou trouxeras... soles, que hai no amarelo tamén. É unha pena que non o haxa azul ou que non o trouxeras azul porque é o que lle gusta a túa filla. Xa. Pero sabes que o colorante, como o seu nombre indica, non aporta sabor, aporta só color. Bueno. Entón se dixen que isto hai que probalo cos ollos pechados. Vale. Unha cousa, isto non o pos a quentar agora, non dixeres? No, vou non poñer agora, pero primeiro ten que ter o relleno listo, os biscoitos forneados e fríos para poder rellenar. Vale, entón entendo cando dis fríos vas precisar máxe televisiva, non? Unha pouquiña, sí. Para que enfríen. Vale, perfecto. Vamos con Estefanía Colmeiro. A ver, contame. Vale, pois Como eu vas? aquí estou preparando o que é o recheo. Ajá. Para este recheo usei 200 mililitros de nata, Ajá. con 50 mililitros de leite condensada e boteille un pouco de aroma de vainilla. Eso vai estar moi rico. El tamén lle botou aroma de vainilla. Entendo que a leite condensada vai lle dar un pouco máis de dozura. Non, vai ser un pelín máis doce. A ver, neste caso, claro, eu non lle engado azúcar a nata. claro. Entón é a maneira de que sexa máis doce, endulzalo, con leite condensada, vale. Efectivamente. E o aroma de vainilla vai lle dar ese toquiño, non? A vainilla, supoño. Pois conclusións, quita. Vos conclusións, eu que sei. A ver, eu que sei. Sí. Como lle gusta meterse conmigo? Está Sí, lle pillando o rollo a meterse no. conmigo. Quero decir que sí, que lle vai dar o toque a sabor a vainilla. Imos ir ata Cangas, a lista Ángel. Ángel, que tal? Boa tarde. Que tal? Boas tardes. Como estás? Estamos aquí, estamos ben. A ver, Ángel, ti eres larpeiro ou non? Home, eu son arpeiro, son. Sí, que é o que che gusta comer? De todas as larpeiradas que hai no mundo, cal é a que máis che gusta? O gato fusia. O gato fusia está moi rico. O gato fusia e o pastel de plátano. É o pastel de plátano. Cal é o pastel de plátano? O pastel de plátano normal? O que fixemos aquí. Vale. Que, por certo, se hai xente que aínda non sabe de que fala Ángel, neste caso, que xa estivo aquí, está a receita pendurada no noso Instagram, podela ver aí. Ángel, se tens que escoller unha das dúas, entendo que o gato fusia, non? O gato fusia, sí. Xa, pero polo nome ou polo sabor? Eu, por todo, sí, pola elaboración. Pola elaboración, sí. Sí, pois mira, é interesante que quedes ata o final do programa vendo, porque vas ver que aspecto tan maravilloso van ter os gatos fucsias de Xulio Mato. Van ser preciosos, de verdade. Seguro que sí, seguro que sí. Vai dar que falar. Vai dar que falar. Bueno, Ángel, mandamos un bico grande, enorme para ti, para Cangas, e vente por aquí outra vez cando queires. Un saludo, gracias. Veña, un bico grande. Chao. Chao. Está derretendo aquí ao baño de María Estefanía o chocolate. A ver, Efectivamente. entendo que necesitas tempo, porque botaches aí manteiga tamén, non? Para esta cobertura dos caracóis precisamos tamén 200 gramos de chocolate, Sí. 75 gramos de manteiga e botamoslle 25 mililitros de auga para que Vale, quede para que líquido. se vaya desfacendo facilmente, non? Entendo. Para despois, a hora de vertelo sobre os pasteliños, que caiga máis facilmente. Se non quedaría moi... Mais estilo fondant, para que caia como se fose... Non? Cuidado, Ves? Non sabía que enciclopedia. Mira, agora mesmo son unha enciclopedia gastronómica desde que fago este programa. Claro, 185 programas dan para moito. Deixite aí traballando. A ti tamén, Xulia, voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque o prazer de comer calquera bolo ou pastel doce é difícil de explicar. A tentación está sempre aquí a colar. Claro, os primeiros en caer son os máis cativos da casa. Hoxe a filla de Xulio revelouse pedindo unha solución para gozar destes pecados sen pecar tanto. E niso andamos. Donuts, palmeiras, croissants ou bolos doces teñen case sempre unha versión máis saudable, pero iso require meter as mans na masa. Ademais, é importante cociñar con ingredientes de calidade e sempre debemos ser moi prudentes co azúcar. Tendo todo isto en conta, conseguiremos emular os sabores dos viciosos bolos industriais. Quen sabe, ao mellor quedan máis ricos os dos nosos cociñeiros. Nunca se sabe. Aínda así, lembrade non abusar da barra libre. Comede froita e tomade nota das receitas que, como sempre, estarán nuns días nas nosas redes sociais, en @avoltascoprato. Eu creo que Xulio andaba facendo algo por detrás, porque escoitei algunha risa. Non sei se andabas meténdote un pouco comigo. No, eu só lo fixen así. Que? Que só lo fixen así. Pero por que fixeches? Cando dixeche se íbamos conseguir igualar os... Vale, a ver, eu en sabor creo que sí. En sabor eu penso que vimos mellorar.
Moi ben, Porque isto que por lo menos bonito, eso é chocolate, isto é menos chocolate que ese. Sí. Pero é chocolate, Pero é non así? chocolate. Mira, Que ela non explicouche que a cor moi bonita. lle botaba un poquinho de auga e un poquinho de manteiga. Eu voulle botar simplemente un poquinho, isto xa ten moita manteca de cacao, porque é chocolate Sí. branco que é prácticamente todo manteca. Sí. Entón botei un poquinho de aceite de xirasol. Ah, vale. Vale, para conseguir- Recordamos ya, xente, que aquí levabas chocolate branco, colorante vermello, non? Eso é. Que ao mesturalo fai ese fucsia, ese rosa, non? Que vai ese, levar sí. de cobertura o teu bolo, e agora botaches un pouquiño de aceite de xirasol. Eso é. Entón, para que consiga... Ves como licou un poquinho? Sí. E agora teño o lume así na mitade. Morniño. Eso é, Eh? para que vaya... E agora teño que empezar a sacar os biscoitos do forno, porque eu penso que os 15 minutos onde van. A ver, espera, que son queres? Quero... É igual. Dache igual, un calquera. Un son calquera. calquera. Aí está, ese, por exemplo, o pavo. O pavo. A voltas co pavo. Vamos alá, veña, vamos ao Pois forno. vamos sacar. Canto tempo? 20 minutos, non? Botaron uns 15-20 minutos, 15-20 minutos. pero como temos maxia televisiva, xa van a sair fríos, que entón xa os podemos manipular, vale? Un forno que enfría. Eso é un... Qué maravilla, un forno que enfría, Eso é... Qué pasada, Estánse empezando a comercializar agora. Sí, sí, Ata ahora telo no había. patentado, non? Eso Ese é, forno. Eso é. A ver, quero velos. Ves, xa temos os boliños. Hola, que chulos. Lóxicamente non van quedar igual de perfectos cun industrial. Porque non son industriais, Porque son non naturais. son os naturais. nosos. Entón, pues, a podemos apoiar despois aí para... Pois sí que están fríos, enfriou ben no forno, Claro, que o forno, Sí, sí. dixen que era un forno enfriador. Son moi xeitos, son moi Vale. feitiños, verdad? Mira, e despois, con calquer utensilio que teñamos na casa que nos permita furar o biscoito, vamos a facer un burato a cada lado, Ah, e o noso recheo que o temos metido nesta manga, vale. vamos a meter... Sabes unha cousa que Mira, me pasa? mira como infla un pouquiño, sí, ves? a min o que me pasa moitas veces cos recheos é que teño medo de romper, sabes? Vexo a xente rechear e digo, e non rompe. No, home, O hai biscoito. que andar con cuidado, non podes andar a Claro. bulto. Mira, este recheo, acordas que tiña? Eso é o que quería que me recordaras ti. Pois ten. Porque eres o cociñeiro. Ten queixo crema, azúcar e glas. Parece o teu secretario tamén. Tamén. Queixo crema, azúcar e glas E nata de montar. e nata de montar, que rico. Que rico. Son gatos fucsia, recheos super ricos e máis saludables que Moito máis que os que hai no- saludables, moito os que máis hai no saludables. supermercado. Iso é certo, iso é certo. A ver, desto, xa sabes que tampouco hai que abusar, como ben dixeche ti, pero bueno, pero tamén, como tamén dixo Fanny, hoxe non fago máis que parafrasearvos. Sí, sí. Como tamén dixo Fanny, é mellor pecar desto que pecar do outro. Que pecar do outro, sí, Claro, sí. É mellor pecar que non pecar tamén, É moi importante Pues mira pecar como nesta vida. hinchan, Con moderación, pero pecar. Sí, home, sí. Vamos deixar aquí recheando a Xulio e marchamos con Estefanía Colmeiro, con Fanny, a ver que fai, porque eu vine a adiantar moito, vine apurada, non sei que faría, vamos ali. É que ti Hola, estás de palique todo o rato, É do aquí que- hai que ir escoita, é do que se trata, avanzando. é do que se trata. Tratase de eso. Tratase diso. Mira, eu saquei a plancha Mima. do forno e nada máis sacalo do forno, volteina e Sí. xa enrolei sobre ese pano O húmedo. pano que dixeches, non? Que era moi importante ter ese pano húmedo para poder enrolar. Efectivamente. Ahora estate moi atento a isto, Estou... Recheino da crema. Bueno, importante, sae do forno, deixámolo enfriar un pouquiño, porque se non botamos ya a crema e virías abaixo a crema. Claro, como o de Xulio, non teñen que refriar un pouquinho. Sí, Vale. un pouco de maxia. Vale. E, a ver, bueno, vouche abrir para que vexas como vai enroado. É que está chulísimo, é Como fixado, se fora que eso un bonito. Sí, sí. caracoiño e Sí. botamos ya a crema e agora enrolamos. Por eso lle chamas caracóis. Moi Efectivamente, por eso ben, lle chamo caracóis. moi ben. E agora Que isto rico, vámonos ter que que deixar rico. reposar. Ai, non que deixar repousar. Reposar. Vamos a necesitar maxia televisiva. Mira, e isto non pode levar eu xa para a casa. Podes. Xa mo deixes. Podes, sí. Sí. Vamos alá, por 50 euros, señoras e señores. Quen lle bota leite condensada ao seu recheo? Estefanía Colmeiro. Estás segura? Estou segura. Estás segura? Vamos alá. Home. Quen lle bota leite Eu non. condensada ao seu recheo? Estefanía Conmigo. Colmeiro. 664-483419, chamada a voltas co prato. Primeiro que chame, collemos pan, 50 euros, Atención, 50 euros, Que non son ninguna Por tontería. decir o teu nome. Por decirme un nome. 50 euros por decir o teu nome que eras. Estefanía. Perfecto. Colmeiro. Vale. Colmeiro. E agora que vas facer? E agora necesito maxia televisiva. A ver, como? Aí está. Desa maxia televisiva repousamos na neveira 2 horiñas 2 horas. para que quede ben compactiño, porque despois precisámoslo cortar con un coitelo de serra e se está así frío e Vale. repousado vai ser moito máis sinxelo. Vale, pois deixoche 2 horas televisivas, vale. Moitas 2 horas de grazas. maxia, marcho con Xulia e despois rematamos con Estefanía aquí. Genial. O seu caracol. Xulio, Bueno, pois eu- Xulio Mato, fai gatos fucsia. Veña, O que se está perdendo a panorama. a Olympus, iba A a decir. panorama e Olympus, veña. Bueno.
Que vas facer agora? Pois vou empezar a bañar. Ah, perfecto. A ver, Dale, caña. a ver o que sale. Estás tardando. A ver o que sale. Estás tardando, veña. Repito, Ajá. Repito. Temos un doce moito máis saludable que un... Repite. Inda que estéticamente non sea tan atractivo. Ele está repetindo moito, ele xa fai o aviso preventivo á xente da casa, Estou vendo vale? que, como ves, os nosos biscoitos son irregulares. Sí. Entón, cando se cubra de chocolate... Por favor, podes te poñer a cubrir a cobertura, Estalo deseando, Estou non deseando, no, pero o programa ten que acabar en algún A ver, momento. aí vou, que pesa isto. Mira. Entón, agora, temos esta rejilla para que vaya caendo o sobrante Sí. que temos. Sí. Entón, Gatos fucsia. Gatos fucsia. Gatos, oye, estes son gatos da aldea, Son gatos. No, son gatos palleiros, pero sabes que pasa? A noso palleiro encántanos. Claro. Xulio. De Encántanos feito, o palleiro é o noso, non? Claro, mirade. Hola, que rico. Mira, vamos a dar un aplausiño a Xulio que merece, porque se non vai se nos mira abaixo, pobre. Grande Xulio Mato. No, van a estar espectaculares, Van a estar moi ricos, Espera, teñen pintaza, pero hai xente que quere 50 euriños. Bueno, imos á Vila Rival de Arzúa, tú. Ah, sí? Sí. De cale había rival. Melide. Hola, Natalia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Que tal por aí por Melide? Pois moi ben. Ben, estades ben? Ben, ben. Non sodes Arzúa, pero estades ben, non? Bueno, estamos moi ben con Bartúa. Sí, home, sí. É broma. Bueno, Natalia, que che parecen os bolos que estamos facendo hoxe? Pois teñen moi boa pinta. Ah, que sí? E o de Fanny, que o estabas vendo aí tamén, ollo, riquísimo, Sí, mira a cobertura de chocolate, ai, que rico. Bueno, o que imos, que seguro que queres os 50 euros, imos aló. Quen lle bota leite condensado ao seu recheo? Pois Estefanía Colmeiro. Moi ben, 50 euriños! Moi ben, Natalia. Eu creo que van conseguir os dous, vai estar moi rico. Sí. Cando queiras, ves por aquí e traes unha receita e tamén probas, vale? Moi ben. Veña, un bico para ti e para toda a xente de Melide que sodes maravillosos. Chao. Grazas. Chao, hasta loguinho. Chao. Marcho co público, Xulio. Moi ben. Vale, sabes con quen vou falar? Supoño que sí. Supós ben. Vamos con Noela, veña. Hola, que tal? Un aplauso para vos tamén. Un aplauso para vos. Bueno, hoxe voume poñer aquí porque está tamén a outra filla de Xulio. Entón, bueno, primeiro vamos falar con Noela. Hola, Noela. Hola. Que tal, como estás? Ben. Sí, ter xa claro por quen vas votar ou non? Non, porque o importante é o sabor. Claro, xa, o importante é o sabor, pero además teu pai está incidindo moito en que a estética... Non sei. Non é moi boa. É tua irmá que dirá? Non sei. Preguntamos. Hola, que tal? Como estás? Oiches, benvida, antes de nada. Vouche dicir eu que tes un pai maravilloso, hai no que dicir. Digo, ten un pai maravilloso. Bueno. Sí, home, sí. Ademais é un gran cociñeiro, unha gran persoa, pero tanlle quedando os bolos un pouco daquela maneira. Precioso. Ti quen crees que vai gañar hoxe? Non sei, depende dela. Depende dela. E que pasará hoxe na casa cando volvades? Bueno, non sei. Depende dela tamén. Tamén. Igual vos castigan ás dúas e perde Xulio. No, a mí non, non sei nada. E a ti, Noela? Eu non sei. Non sabes. Bueno, están as dúas, non sei quen está máis nervioso, si elas ou o pai. Marchamos co pai. Veña, un aplauso para as dúas fillas de Xulio que están con nós, con a voltas co prato, sí. Xulio, mira, si está aquí tamén o de Fanny. Sí, porque estoy facendo a facer un poquinho de hueco. Que maravilla. Ah, xa tedes todo alá. Vale. Claro. Vamos Estamos pali, esperando vamos por pali. ti. Noela, por favor, levántate ben connosco porque vas ter que probar. Un aplauso para ela. Mirade que maravilla, Ahora chega Que o bo, pasada. Gatos fucsia e caracóis bañados de chocolate. Quieta, que te vexo moi lanzada. Ter fame, non? Primeiro temos que ir coa pregunta de concurso, que te vexo moi lanzada. Claro, biches aí as cousiñas e dixeches, ai, vou comer. Pois espera, vamos alá. Quen fai pasteliños rosas hoxe? Eu, Xulio Mato. Seguro? Sí. Quen fai Home, pasteliños mira, pai. rosas? O gatos fusias tamén vale. Vale, sí. Vale, Xulio Mato. Vale, ou quen intenta facer pasteliños rosas. Pero non ves? Sí, 664-483-419, teléfono de voltas co prato, chamade, 50 euros en xogo. Vamos alá, Noela de Silleda, ante ti toda a presión da comida do programa, porque, bueno, queres dormir hoxe na tua cama, verdad? Imagino, vale. Vamos alá, prova cando queiras, querida. Veña. Vai, primeiro, polo gato fucsia de seu pai, e, mientras tanto, vamos repartir cartas. A ver que é o que pasa aquí. Imos alá. Sergio Dabaña, que tal? Boa tarde.
Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, aquí. Bueno, na cociña. vendo o programa que é importante, que nos encanta. Sí. Por 50 euriños, quen fai pasteliños hoxe rosas? Xulio Mato. 50 euros que marchan para a baña, para Sergio, moi ben. Moi ben, Sergio. Xa sabes que estás convidado a vir cando queires, este é o teu programa, vale? Vale, Veña, graciñas. un bico Veña, boa grande, chao. tarde. Chao. Noela. Espera, non digas nada. Xulio xa me estaba dando a Mau. Claro, Mira. porque estou vendo as Xa me estaba letras aí. dando a Mau. Dale a Mau. Xulio e Estefanía. Eu teño unha habitación de máis na miña casa, Sí? Tens unha habitación. Bueno, intentamos facer bolos dos habitualmente industriais, pero de forma máis saudable, con ingredientes máis naturais e feitos de forma artesanal. Sairíanos ben? Non nos sairía? Eu creo que sí, pero a ver que nos di Noela de Silleda, filla de Xulio. Noela, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Xulio. Oh, Xulio Mato! Es que no sé. Vaya regalo do día de pai, Regalo do día de pai. Lo tengo en casa escondido. Sí. Acabo de decir que ten escondido o agasallo do día do pai, que yo vai dar a seu pai o domingo. Pasáchelo ben? Pois nós encantados de que estiveres aquí. Señoras, señores, nós marchamos, volvemos o lunes, queden coa actualidade, queden coa Hora Galega na Galega. Chao, ata mañá.